era un historiador de oficio e que nese sentido non estaba suxeito a esas convencións positivistas nas que se orixinou a nosa disciplina e non estaba condicionado polo académicamente correcto de ser positivista. Se eres un historiador en alguna medida, incluso en toda a medida, porque entón eres máis historiador se eres máis positivista. Entón Benedetto Croce decía dunha maneira provocativa: toda a historia contemporánea, o decía no sentido que toda a historia se fai desde un presente, non deixa de ser unha pregollada, unha verdade evidente, pero que rompe con toda a tradición empírica positivista da historia tradicional e que vemos que ese positivismo epistemolóxico non foi, digamos, perturbado demasiado nin polo marxismo nin por análise. Por lo tanto, é un problema de redefinir a historia como ciencia, introducindo o suxeito do coñecemento histórico, introducindo o historiador que herdamos no século XXI e que está sen resolver. E que Historia de Debate propón precisamente no punto 1 do manifesto historiográfico, onde decimos que a historia é unha ciencia con suxeito, sobre todo unha ciencia con suxeito historiador, sobre todo unha ciencia con suxeito cognosciente. Ben, entonces, claro, é moi forte para un historiador profesional reconocer eso de que toda a historia é contemporánea, entre outras cousas, porque como as definicións non se explican, e non todo o mundo leu a Benedetto Croce, porque o historiador le pouco fora da súa disciplina e incluso do seu tema de investigación. Bueno, en general, é un fenómeno general na universidade, pero canta máis empírica a disciplina, menos se lee. Menos se lee de cousas que non teñan que ver co tema que estás investigando. Entonces, é unha frase moi provocadora para un historiador de oficio, que é un historiador que é prehistoriador, arqueólogo, historiador de antigo, historiador de medieval, historiador de moderna, historiador da época colonial, si en América Latina e outras cousas así. E, sin embargo, obtivo o 56% de valoracións positivas. Porque existe, de verdad, ese grau de conciencia de que a historia é dúas cousas ao mesmo tempo, un fenómeno obxectivo e un fenómeno subxectivo. Claro, nos, no momento que estábamos redactando o borrador do manifesto, que tiñamos unha conciencia aínda algo difusa de como resolver ese problema nunha definición sencilla, ese problema de introducir a obxectividade e a subxectividade ao mesmo tempo do coñecemento histórico. Se nos ocurriu copiar do constructivismo, que ten, por exemplo, moita forza en socioloxía, eso de que o historiador construye o seu obxecto conforme o descubre, pero dándolle a volta. E tamén é certo que o historiador descubre o seu obxecto mentras o construye, para tratar de explicar esa ida e volta da relación entre o suxeito e o obxecto do coñecemento histórico. E facíamos esa... preguntábamos tamén se estabas de acordo con esa definición de que o historiador construye o seu obxecto mentras o descubre, ou ao revés, non me acordo cal delas puse, pero de todas as maneiras as dúas son válidas e obviamente eso o ten o 65% de respostas positivas, que intercambiando 5 co 6, pois máis que o 56% que estaban de acordo coa definición de Croce sobre que toda a historia contemporánea. Entón, naturalmente, vamos polo camiño, é dicir, o historiador descubre o seu obxecto mentras o construye, o cual, pois, para vos a mellor que estudiar lógica, pois, traballar con esos dous conceptos ao mesmo tempo non ten moita dificultad, pero entre historiadores normales e entre os nosos alumnos é difícil. Eu digo porque eu dou estas clases así, levo anos dándoas en filosofía e dándonas en historia e é sumamente difícil. Eu non sei de onde nos veñen tan tradicionais os alumnos no concepto de historia, pero sospeito que é culpa dos profesores que tuveron no instituto e que tuveron na miña propia facultad, culpa de nos mesmos. Como nos poden vir tan tradicionais os historiadores, os jóvenes que temos? Pois será porque é o que aprenderon. E quen o ensinou? Os profesores que tuveron no instituto e os profesores que tuveron na universidade.
de alguma maneira, un fracaso colectivo dos propios profesores. De feito, en general, eu creo que os estudiantes de historia son máis conservadores, no sentido epistemolóxico, metodolóxico, historiográfico, que a media dos profesores. Eso é unha realidade que está no manifesto historiográfico, no apartado do relevo xeneracional. Hai de todo, naturalmente, pero a media, nese sentido, en canto a... É moi sencillo, é máis favorable aos profesores. Por qué? Porque os profesores fomos formados, a xente da miña xeneración, no marxismo, anales. E os estudiantes que temos osos están formados no retorno da historia tradicional. E viven un momento en que esas corrientes avanzadas do século pasado están disoltas como grupos colectivos. E entón o que está pegando con moita forza é a historia tradicional, e os que son vocacionales, os que lle gusta a historia, lle gusta cortar e pegar. Lo vemos nos traballos que nos fan en clase. Cortar e pegar datos. E a min e a outros que todavía somos fieles ao espírito do marxismo e da análise e queremos actualizar todo eso e que o século XXI non volva ao século XIX desde o punto de vista historiográfico, non las vemos e non las deseamos. E non lles gusta que tiremos deles, non lles gusta como profesor, vos lo digo, non lles gusta, porque, entre outras cousas, lles facemos pensar. E, por exemplo, pensar a historia como un fenómeno objetivo e subjetivo ao mesmo tempo, para un historiador clásico, sea alumno, sea profesor, é moi complicado, porque é traballar con dúas ideas a vez ao mesmo tempo, e non é un problema de inteligencia, é un problema de metodoloxía, do enfoque ao que estás acostumbrados. Se supón que o historiador utiliza fontes e o que di, eso sale ouro por esta boca. Si desta pluma salen pergaminos antiguos, blancos sobre negro, textos sagrados de historia. Como desacralizas a profesión de historiador? Moito máis cando eso dificulta, digamos, a imaxen que todavía ten o historiador como riguroso, como científico e tal, e polo tanto, corporativamente, persudica. Eso é o drama que temos na nosa disciplina e é que justifica, ademais, o éxito espectacular de Historia de Debate, onde nos juntamos a xente que non estamos dispostos a que o que nos ensinaron a vanguardia historiográfica do século pasado pois termine con un retorno da historia tradicional. Bueno, pero sigamos co discurso de como facer co discurso sobre por un novo concepto da historia como ciencia. Como facer para introducir o historiador na definición de historia? Porque, claro, se decimos que o historiador construye o seu obxecto mentras o descubre, é que é demasiado larga a definición. Hai demasiadas palabras. E as frases, e xa a frase de pura ampliación temática da definición de historia que incluía o paradigma feminista e o paradigma ecoloxista era demasiado larga tamén. E iso, en todo o ámbito social e o ámbito académico, un ámbito social, as frases largas se divulgan mal, se transmiten mal. Entón, no momento da redacción do manifesto, que non tiñamos o resultado da enquisa, pero xa tiñamos a inquietud de que o primeiro punto tiña que ser epistemolóxico, unha redefinición da historia como ciencia. E tamén, no meu caso, polo menos, tiña moi claro que había que introducir ao historiador. Entón, se nos ocurriu unha definición simple, que require unha explicación posterior. Que a historia é unha ciencia con suxeito, unha ciencia con sujeto, unha ciencia con suxeito. E ese é o punto 1 do manifesto historiográfico de Historia de Debate que inunda o resto, que ilumina o resto dos 18 puntos. Entonces, que nos pasa? Que logo veñen un párrafo breve, porque quedamos de facer un texto breve, con títulos breves en cada punto e con un párrafo normalmente explicativo do que significa.